Profesor e director do Instituto Xelmírez I en Compostela, sociolingüista e militante a prol do galego. Manolo Portas ten publicado ensaios como Lingua e Sociedade na Galiza e novelas como Lourenço Xograr e Por Puntos, coas que gañou os premios García Barros e Blanco Amor, respectivamente. Portas foi membro da Comisión Fundadora da Mesa pola Normalización Lingüística, desempeñou postos na dirección da GAL e foi membro do Consello da Nosa Terra. Falamos con él sobre o pasado, presente e futuro da lingua galega. Eu nacín fillo dun emigrante galego en Barcelona, ali miña nai era catalá, e eu cheguei a este país pois con unha inmersión lingüística nunha vila rural como era a Vila Xoán de Arousa, e camiña ou reventa. Aprendín galego, pero dunha maneira o máis natural posible, que foi o contacto directo e a necesidade comunicativa máis elemental, non? Por tanto, digamos que o compromiso veu dese impacto inicial en que me encontrei con unha sociedade galego-falante, unha realidade coa que eu non contaba. Para min o galego era exclusivamente esa maneira rara que tiña meu pai de falar cando se xuntaba con outros emigrantes, traballadores, nos fins de semana, e falaban e cantaban dunha maneira rara, non? Eso era o contacto, pero claro, o grande impacto foi recoñecer a existencia dunha lingua, obviamente detrás dela dunha cultura diferente. Eu, en primeiro lugar, por unha cuestión casi de formación, e separo de formación, non de formación, entrei directamente na fundación da GAL. Foi naqueles tempos en que botábamos a andar algo que parecía tan lóxico, especialmente fora do propio país, que era a necesidade da volta ás relacións con lingüístico-culturais co sul do Miño. E unha serie de mozos pois comandados ideolóxicamente por Carballo Calero, pero especialmente por un profe novo que era Xosé Luís Rodríguez, pois fomos creando ese ambiente propicio para asociarnos, non? A mesa foi quizá unha derivación. Había que superar unha situación de bloqueo, de enfrontamento brutal, pero brutal, entre defensores dunha norma e de outra, ou con unha filosofía ou outra, porque xa daquela se constataba a falta de diálogo para o máis importante, que era o que nos unía, que era a defensa do idioma. E había que crear algo estável, non? E a idea, pois, callou. Celebráramos aqueles encontros na Facultade de Económicas e unha das conclusións era a creación dun organismo estável en que, pois, a Asociación de Escritores, a Federación das Asociacións Culturais, a SPGA, co apoio da a GAL, pois, iso mantiñan de entrada o que era un obxectivo, que era trasladar ao Parlamento, que aínda estaba en Fonseca, trasladar as nosas conclusións para que fosen tratadas e aprobadas, a poder ser, claro, polo Parlamento. Había medidas sobre o ensino, sobre os medios de comunicación, un longo etcétera, non? Sobre a xustiza. E aí foi onde, dunha maneira tutelada por aquel grupo inicial,
que se creou xa o que despois sería un organismo estable, non? A mesa cumpríalle un primeiro momento reivindicativo que non debe esquecer nunca en ninguna organización, porque sería que os logros están conseguidos, non? Ese é un papel fundamental dun colectivo que está pulando por, non? Quizá o que se bote en falta é unha parte máis executiva. Quero dicir, para além de propor, hai que facer. Para além de denunciar, hai que construir, non? E eu creo que é necesario, vai chegado xa despois de tantos anos, xa non recordo, vai chegando o momento en que se leven adiante iniciativas galeguizadoras sen necesidade de reclamar que o fagan as administracións. Quero dicir, non chega con denunciar, non chega con termos unha manifestación ou cada certo tempo a denuncia dunha discriminación para esta sociedade que fale en galego, non? É fundamental, hai que seguir facendo, pero que máis, non? E eu creo que vai sendo hora dunha maior implicación social, e eso non é quitarlle un ápice das obrigacións que teñen as administracións como representantes democráticos do conxunto da sociedade a diferentes niveis, pero nos tamén que facemos? Eu creo que nos fai falta máis iniciativa e encontrarnos cos problemas e tentar solventalos e facer que a lingua continúe avanzando, non? Eu recordo que o plan de normalización do Concello de Santiago fixémolo de maneira participada. De tal maneira que creamos grandes áreas da realidade do Concello de Santiago: deportes, cultura, economía, servizos públicos, educación, de tal maneira que o que fomos deseñando acababa converténdose en motor de normalización. Poño un exemplo. Unha dos procesos de galeguización para unha sociedade galego-falante, maioritariamente galego-falante, era trasladar aos papéis oficiais os acordos, por exemplo, da Federación de Fútbol de Santiago. Foron 500 actas que se elaboraban todos os fins de semana con acordos que viñan da Federación de Fútbol, sancións, tarxetas, bueno, y ese longo, etcétera, de papeleo que corresponde a unha federación facer, que se empezou a facer en galego mesmo antes de ser aprobado o plan, non? Quero decir que moitas veces o movimento xa xera procesos de normalización. Outro exemplo, puxemos en marcha unha campaña de galeguización dos restaurantes e que necesitan precisamente nese contacto directo coa hostalaría, non? Inicialmente do Concello de Santiago. Pois programas informáticos que permitan polo en galego e ao mesmo tempo a traducción a outros idiomas, ou a posibilidade de que de maneira automática aparezan os ingredientes de determinado prato. Ben, púxose en marcha, funcionou de maravilla, e de feito chamaron pois da Asociación de Restauradores das Rías Baixas, da Mariña Luguesa, pedindo, por favor, si podían utilizar ese programa editado nun CD. O sea, foi un motor de normalización que, ademais, se expande. Obviamente, a todos se lle decía, está feito para que se copie e para que se estenda, non? E non se necesita máis que implicar a xente
aproveitando ese sentimento positivo hacia esa nebulosa que chamamos galego, non? Autenticidade, país. O que sí podemos constatar é que, malia todos os esforzos e os movimentos que están facendo no ensino de tantos e tantas ensinantes que batemos o cobre por defender, por crear país, crear conciencia lingüística, o proceso de desgalización é tremendo. Creo que non se debe ocultar a realidade. Por tanto, a actuación da educación necesita de pasos moi decididos na recuperación dos usos do idioma. Non se trata de crear monstruitos, non? Os rapaces. Hai rapaces que nacen en ambientes castelán falantes, non hai ningún problema para que vayan asumindo que unha lingua que está presente na súa sociedade poda converterse na súa lingua social, non? As evolucións en sociolingüística son tendencias, non son cambios da noite para a mañá na conciencia dos falantes e que leva adiante os neofalantes, son o orgullo deste país. Eu creo que é un dos argumentos máis importantes para aqueles que ven a cuestión lingüística non como algo que teña que ver con identidades, sentimentos, senón desde o punto de vista práctico. O portugués é a lingua máis falada no hemisferio sur do globo terráqueo. O portugués é falado en moitos países. Unha das grandes diferenzas, das grandes vantaxes que temos como galegos é que, digo, e perdón porque isto non é un problema comparativo, pero sí en comparación con outros povos, outras culturas, outras comunidades do Estado, é que nos podemos acceder a través do galego a un mundo expresado en unha variante da nosa lingua e que, ademais, nos permite, pois sumado ao coñecemento do español, ao coñecemento do inglés, a entendernos co mundo enteiro. O galego é unha oportunidade para esas xeracións que nos veñen aí para teren unha maior capacitación con relación a postos de traballo a nivel mundial. E non estou defendendo a emigración, estamos falando dunha economía globalizada. Non entender que ese é un argumento normalizador para a xente máis fría e calculadora é non entender de que vai isto. Digo con toda a sinceridade. Para min o prioritario é o sentimento de identidade, pero ao mesmo tempo a utilidade que me brinda un idioma simplemente é ascribíndome a un mundo lingüístico do que saímos pola estruturación política do Estado español, única e exclusivamente. E, sinceramente, tanto ten, despois facemos a nota a rodapé, non? Tanto ten nestes momentos o tipo de norma que empreguemos. O sea, o recoñecimento de certa unidade lingüística galego-portuguesa de toda a área lingüística galego-portuguesa, tanto na península como en África, como en América, eu creo que é indiscutible. Nos desprezamos un contacto internacional que estamos a tempo de devolverlle o noso idioma, porque a fin de contas é algo que vai sumar. Eu creo que calquera paso
de aproximación é positivo. Si a elaboración dunha norma ten moito de convención, está claro que máis convencións poden crearnos problema. Agora, si non hai acordo, a posibilidade de que poida trasladarse ao mundo do ensino a existencia e o coñecemento por parte do alumnado de normas diferentes, eu creo que eso non é negativo. Parte da producción que está vendo hoxe en día no país está sendo nun modelo que non é oficial. Pero eu insisto que é fundamental irmos apousando, sentando, buscando o que nos une, que hai moito, e sobre todo as urxencias. As urxencias é a recuperación social do idioma, que se poden ver favorecidas coa aproximación a Portugal, ao portugués, á sociedade portuguesa. Eu a experiencia que tiven cando en pleno conflito normativo nos tirábamos os trastos á cabeza por un acento aquí, outro acolá, de verdad que non yo quero ao mundo da educación, sobre todo cando estamos traballando con rapaces galegofalantes. Hai experiencias en Europa de binormativismo e non pasa nada. De feito, a experiencia do moldavo é unha experiencia tremenda da que teríamos que sacar algún tipo de consecuencia, non? O moldavo cae na órbita soviética, automáticamente comezan a escrevelo con alfabeto cirílico, pero sigue sendo rumano, con todas as variantes correspondentes á zona xeográfica en que estaban. Como se produce cultura para unha norma de pouco falante? Como conseguimos os galegos acceder a todo o que se está expresando culturalmente no mundo enteiro a través dunha política de traducción ou do coñecemento que poidamos ter de outras, do material noutras linguas? Quizá, por pura lógica, si podemos acceder a través dunha variante do noso propio sistema lingüístico, moito mellor que ter que acudir a outros idiomas. Aínda que eu sigo sendo defensor da leitura nas linguas orixinais, polo menos no que ten que ver coa literatura, pero, en calquera caso, hai experiencias binormativistas polo mundo adiante, non sería nada extraño e habería que leválo con dediños de prata no mundo do ensino. En primeiro lugar, está claro que a defensa dunha evidencia que é a necesidade de reintegrar o galego no seu sistema orixinario, non? Que é de entrada como mundo portugués e por extensión por aqueles países que o portugués se encargou de expandir o idioma, non? Esa é en primeiro lugar. En segundo lugar, están levando á práctica cousas que se creen, como, por exemplo, no mundo da educación dos pequenos e das pequenas, non? Pareceme unha experiencia magnífica a que está desenvolvendo arredor do mundo do ensino e porque, ademais, eu vexo o que quizá debera haber desde un primeiro momento unha actitude aberta ao diálogo de maneira permanente. Pareceme unha demostración de actitude que lembra as irmandades da fala. A realidade é moi plural, hai moitas maneiras de velas. Hai problemas que desde o punto de vista reintegracionista temos que asumir que son un problema para o avanzo na sociedade do idioma, non? Pero desde a honradez e desde ese espírito de irmandade, eu creo que a GAL vai por unha senda
por lo menos clara. Moitas veces a sociedade vai por diante. A cantidad de relacionamento económico que hai entre o sur da Galiza, do mundo empresarial, co mundo empresarial do norte de Portugal, está indo, pero moito máis aceleradamente do que poden ser os relacionamentos de carácter lingüístico-cultural. Entón, aprendamos un pouco. Algo sabía de todo isto Paz Andrade, non? Cando formulaba as súas propostas. O relacionamento, digo que vai ser máis natural na medida en que sexa cada vez máis necesario. E a internacionalización está aí. E é máis que lógico. Outra cousa é que nalgúns ámbitos vexan todo con unha maior clarividencia e ao mellor, pois, Extremadura. Ve no portugués unha oportunidade tremenda o nivel de implantación do ensino do portugués en Extremadura é moi superior ao que temos nós. Que casualidade que eles, que aos que lle custa máis, porque parten do español para aprender en portugués, teñan maior implicación porque ven a necesidade de como terreo fronteirizo manter eses dominios lingüísticos e, por tanto, introducilo na formación do seu alumnado. E aquí vamos un pouco medido. Eu creo que non ten ningún sentido que o portugués, por exemplo, no mundo do educativo non teña un papel predominante como lingua estranxeira. Fixádevos, incluso admitindo que se cualifique como lingua estranxeira, non? Sin falantes nos latinizamos e a espera de que este país acabe desaparecendo. Non pode ser. O galego depende de nós. Eu recordo un ano que dei aulas en Cambados, o único, o resto da vida foi en Oxelmírez, pero recordo que levamos a don Ricardo Carballo Calero a dar unha conferencia para os nenos, non? Enchemos aquel salón de actos e un rapaz que realmente sentía o que decía, pero que culpa teño eu da situación en que está vivindo o galego e que estaba describindo don Ricardo. E don Ricardo era moi tímido, ¿no? E puxose totalmente colorado e acabou dicindolle que a lingua depende de ti. Bueno, don Ricardo trasladoulle unha carga moi pesada a aquel rapaz, non vou decir nomes, ese rapaz é profesor de lingua galega e un activista número un. A lingua depende de nós.